Que tal? Moi boas. Sonríos a vida, sí? Espero que sí. A min agora, de momento, está perfecto. Non tiña pretendido cambiar de móvil, pero que últimamente estaba mirando por todos lados demasiado, que se me quedaba con Instagram, que se me quedaba con non sei que non me duraba a batería. E dixen, basta, non podo aguantar máis. Empecé a mirar móviles, pero xa tiña en mente que o que quería comprar era un Xiaomi. Entonces tes un amplio catálogo de móviles que dices tipo, buah, porque esa é a súa estrategia de ventas. É dicir, saturan o mercado con 1000 dispositivos para que vayas onde vayas sempre mires un móvil deles, sabedes? Entón, é a súa forma de darse a coñecer. Pois o que máis me gustou foi o Mi 5. E diredes vos, Adrián, tío, despois do Mi 5 saliu un Mi 5S e está a punto a sair o Mi 6. Por que non colleches eses? Pois, un salto de especificacións dende o Mi 5 ao Mi 5S, comparando co salto de prezo, pois non me parecía moi algo a salientar, entonces, pois... E o Mi 6, ainda que vai ter un prezo flipante, porque sei que vai ser un mobilazo cun prezo moi competitivo, as tendas sempre se van a aproveitar e van a subirche o prezo como 50 ou 60 euros por riba do que vale. E iso, o que hai que facer nestes casos é esperar como eu esperei para comprar este. Bueno, creo que vou facer antes de nada, vou pulsar o móvil, moi ao meu pesar. Vou facer unha pequena intro de Xiaomi. Xiaomi foi unha marca fundada por Li Yang en abril de 2010, creo que é. Si, o 6 de abril de 2010. Sacou o seu primeiro móvil no 2011, o ano seguinte, creo que era. Ao principio o único que se dedicaron foi a sacar móviles. Eles creían que podían sacar móviles con moi altas prestacións a un prezo moi competitivo. E así foi, primeiro sacaron os móviles e despois xa que se fixeron o oco no mercado, pois comenzaron a sacar outro tipo de produtos. Xiaomi fixo un comunicado fai pouco que coas ventas dos seus dispositivos non gaña diñeiro. Si. Diredes vos, que va que non gaña diñeiro? Entonces que carajo fan aí vendendo cousas? Iso ven porque Xiaomi fixo unha... non sei como chamarlle, separou a súa empresa, fixo como unha filial ou algo así, non sei se sería exactamente filial, unha empresa aparte que se chama Mijia ou Mijia ou como que irades chamarte, que é encargada de fabricar o resto de produtos que fabrica Xiaomi, que é de todo, e cando digo de todo é de todo, dende unha bombilla inteligente para o fogar ata un simple bolígrafo de tinta, pasando por mochilas, zapatos, axuda con outras compañías, toallas, aspiradoras, de todo, en serio. E iso, e dai é de onde saca o diñeiro Xiaomi, de todos os produtos tecnolóxicos para o IoT ou Internet of Things, que vende aparellos para fogar, domótica e todas esas cousas. Daí é onde saca o diñeiro Xiaomi. En serio. Vamos a abrirlo. ¡Ay! ¡Mi madre! ¡Ah, qué bonito! ¡Enfoca! No sé. Usamos el móvil por aquí. Sacamos esto de aquí. A caixa é enorme, para... Querían que se mirara ben o móvil. Vale, un cartonciño. Un cargador coa súa clavixa china, pero bueno. Trae o adaptador. Todo solucionado. Isto que... Manual de... non sei, de... como ven todo en chino, pois non entendo nada. A ferramenta extractora para sacar a bandexiña. E o cable, que este é máis diferente ao que estades acostumados a ver. Aquí temos un cable USB a USB tipo C. O peso 129 gramos, en serio. Estou comparando co meu BQ e que ten 4,5 pulgadas este
Este ten 5,15, dá a sensación de que pesa menos. No frontal temos unha pantalla de 5,15 pulgadas con resolución Full HD. IPS cun brillo de 600 nits. Veredes que cando se vai a encender vai aparecer un marco aquí negro, porque claro, vades ver que a pantalla está super axustada aos bordes. Moita xente criticou aí o de ese marco negro queda fatal, non sei que. A min, en serio, na versión negra obviamente non se nota, pero nesta versión blanca a min é que me encanta o efecto que fai, sabedes? O ver todo o marquiño negro alrededor. Cuestión de gustos. Aí temos un botón físico con lector de pegadas digitais e dous capacitivos atrás a multitareas. A entrada USB tipo C, micrófono e altavoz. Arriba temos, de dereita a esquerda, unha cámara de 4 megapíxeles, o auricular, sensor de proximidade e brillo, temos o LED de notificacións, creo, que está aí escondidiño, e o logo de mí. A entrada mini jack de 3,5 mm para os auriculares, un micrófono de cancelación de ruido e un LED IR. Na parte dereita, un botón de encendido, apagado e bloqueo e os botóns de subir e baixar volume. E na parte esquerda temos a bandexiña para meterlle as nano sims. Eu non teño nano sim, así que vamos a ter un problema. Pero bueno, saberei como fago. Na parte traseira temos unha cámara de 16 megapíxeles con sensor de Sony, o IMX298. É capaz de gravar ata en 4K. Aquí ven acompañado dun flash LED dual, é dicir, un blanco cálido con un blanco frío. E como vedes a traseira, pois iso, é moi sinxela, é blanco, co logo de mí aquí detrás e xa está. Está construído tanto por en diante como por detrás en cristal. Sí, cristal. Con a protección Corning Gorilla Glass 4 e polo lateral con marco en aluminio. Este móvil está disponible en 3 modelos. Hai un modelo de 3 GB de RAM e 32 GB de memoria interna, 3 GB de RAM e 64, que é este, e unha versión máis premium, que é a de 4 GB de RAM e 128 GB de memoria interna, que está solo disponible en negro. As outras están disponibles en blanco, negro, lila e dourado. ¡Qué bonito! MIUI 8. MIUI é a capa de personalización de Xiaomi. Mi User Interface, a interfaz de usuario de Xiaomi. Que? Ai, non teño batería. Que vos parece facer unha review máis tarde, tras un mes de uso ou algo así? Igual facemos iso, sí. Un mes de uso, metolle xogos, tal, ata aquí, o unboxing encendido. Veña, mirámonos no seguinte vídeo. Chao.